O goberno de Ponteareas vota en contra de darlle máis voz á mocidade na política. Votos en contra. PP, ACIP e IP votan en contra dunha moción que presentou PEC que pretendía escoitar a voz da mocidade, ampliar os canles de participación democrática, aumentar os orzamentos para políticas xuvenis e tamén a creación dunha lei de infancia e xuventude. Sen embargo, esta moción foi rexeitada polo voto en contra de PP, ACIP e IP. Encontrámonos ante unha situación límite. A nosa xuventude xa non cree na política, non utilizan os canles institucionais para resolver os problemas que máis lles preocupan. Temos que loitar para mellorar esta situación. Temos que loitar para que as institucións comecen a utilizar mecanismos de participación cidadana. En definitiva, temos que loitar para que escoiten a nosa voz. PEC está para iso, para escoitar a mocidade, para escoitar os seus problemas e as súas propostas. O pasado xoves 21 de novembro celebramos o Pleno de Infancia, onde participaron diferentes colexios e institutos da nosa vila. Plantexaron diferentes alternativas, como a do Ramiro Sabel, que quere unha xenda verde e a plantación de máis árbores. A do Feliciano Barrera, que demanda maior información sobre as accións municipais. Ou tamén a do Baldo Tea, que demandou máis espazos para a inclusión. Que sabemos da aprobación destas demandas? Nada. Absolutamente nada. Escríbenos por comentarios se queres que a túa voz se escoite.